Moi boas, María. Ola, Marina. Que nos vas a presentar hoxe? Pois hoxe comezamos con arte. A estrada románica, pero a estrada non por onde circulan os coches, sino a estrada como concello. Edicións Fervenza, da man de Xosé Luna San Martín, preséntanos esta edición dun libro que foi realmente foi publicado por primeira vez no 1999 por Edicións Fouce, pero agora Fervenza volve a reeditalo nunha edición máis cuidada, con revisión de textos, con fotografías actuais. Realmente o que fai é un percorrido por todo o románico que se atopa no concello da Estrada. Cada unha das súas, creo que son 50 ou 50 e pico, xa non me lembro moi ben. Igrexas. Parroquias. Parroquias, ajá. Parroquias. Igual digo unha animalada, pero teño idea de que eran eso, así moitísimas. O que fan é un percorrido por todas as igrexas, porque din que realmente a influencia da zona da Estrada, todo isto do románico, veu a conta da Catedral de Santiago. O sea, o libro comeza con un artigo sobre o contexto así histórico-cultural e fala deso, de que alrededor da catedral pois xurdiron, de feito, en algunhas destas igrexas da Estrada podes atopar algúns restos que lembrarían, por exemplo, o mestre Mateo, non del, sino que o tipo de traballo, similar. Imitaba Pois este libriño, ademais, ven acompañado dun DVD que dura 24 minutos, pois un documental alrededor de todas estas igrexas e todo o que se pode atopar nela. É de Xosé Luis Luna San Martín. Xosé Luna San Martín. Ah, perdón, Xosé Luna San Martín é o autor. Sí. É o dos textos. Foi o primeiro, non? Que sí, coeditou, xa, a primeira edición foi do 1999. E agora revisada. Fouce, e agora é unha edición revisada e con novas fotografías. Creo que hai moitos amantes do románico. Moitos, e hai moi pouco sobre o románico aquí en Galicia. Nos preguntan moitas veces se si houbo cousas, pero a maior parte do que hai estivo esgotado, hai pouca... Pois, sin embargo, sí que hai moitas igrexas. Hai moito románico, moito románico en Galicia, é moi bonito. Algún está, a verdade, que xa, digamos, como abandonado, pero bueno, sempre se pode recuperar e sempre o podes ver. Na Ribeira Sacra, por exemplo, hai moito. Chamame a atención, porque no Limiar di algo así como que pagas, non sei canto pon, imagínate a cantidad que pagas por ir a ver unha igrexa románica en Santillana do Mar, e dixo, se eses cartos se destinaran a poder rehabilitar moitas dos que hai aquí, non necesitábamos ir tan longe, non, para ver románico. Bueno, pois para coñecer un pouco máis a historia, a arte, sobre todo o románico no Concello da Estrada, polo que vemos moi rico, con moita riqueza. Así que xa saben, un libro visual, didáctico, e ademais que nos seguro que unha vez que acabemos queremos visitar a Estrada e ver todas esas maravillas.